Continúan escuchando Hoy por Hoy Lugo y ya saben que una vez al mes, los martes, son tiempos de abrir las puertas de la UNED a esta radio, Radio Lugo, a la cadena SER. Con nosotros la directora del centro, Ana Traseira. ¿Qué tal, como estamos? Moi bo día, moi ben, moitas grazas. Un dos responsables tamén dese proxecto colaborador de Lugo, naturalmente, Alejandro Rodríguez. ¿Cómo estamos? Moi bons días, Sara. E hoxe temos unha terceira en discordia. Ai, sí. A ver, a quen traemos aquí? Presenta a ti, Ana. Pois Reyes Rodríguez, é a nosa coordinadora económica e de calidade e unha das artífices do último logro que temos na UNED. Que pasou, Reyes? Noraboa. Hola, moi bons días. Encantada de estar aquí, Sara. Encantada de coñecerte, que dan moi boas referencias de ti. Vale, me alegro. Pois que pasou? Pasou que, bueno, levamos moitos anos traballando con moita calidade, sobre todo no entorno dos estudantes, tanto nos estudantes como no centro. Consiste en xestionar o centro dunha forma coordinada, con varias ramificaciones dentro del plan de gestión. Entón, hemos conseguido, primeiro, nivel 1 de calidade, certificado de calidade dos centros dentro de España, o nivel 2, e agora nos hemos certificado no nivel 3, que é traballar con gestionar o centro da UNED de Lugo con calidade, e a maior incorporamos dous novas, bueno, que sempre traballamos con elas, pero insertamos tamén a xestión en torno á responsabilidade social e, como non, a cumprimento dos ODS, que é a nosa base de traballo case sempre. Pode a nosa directora... Si non, dos ODS, aquí xa empezamos sí, algo sabemos. Xa un máster, desa Xenda 2030. Sí. Por que é tan importante, Ana, que os centros como, por exemplo, a UNED se volquen nesta Xenda 2030? Porque parece, ou teño esa sensación de que sempre pensamos que os políticos, os mandamases, os directivos das empresas, que se maten eles que a Xenda 2030 e nos vamos pola nosa conta, pero non. Bueno, somos o primeiro centro que consigue esta certificación, de aí a importancia tan crucial do logro. Ademais, bueno, pois é unha certificación donde non había referencias, entón tivemos que crealas nós propiamente. E, bueno, pois estamos abrindo camiño a outros centros para que tamén sigan esta vía. Por que tan importante? Porque é unha xenda global que debe de fructificar localmente, e iso é o que estamos a tratar de facer dende a UNED de Lugo, pois dende o ano aproximadamente 2018. Así que os exemplos, a execución da xenda ten que ser local, aínda que os obxectivos sexan moi grandes e globais. Por eso creo que é tan importante e algo que facemos a través do noso proxecto, por exemplo, Lugo Naturalmente. Este recoñecemento é algo moi importante, non, Reyes? Quero dicir, ademais, porque pon de manifesto o exemplo que é Lugo para o resto, non? Exacto, sobre todo iso. Somos, pois, a base que vai formar o resto dos centros como o inicio desta xestión de calidade en base á responsabilidade social e os ODS. Agora, habelo conseguido nós, tocarános auditar a nós o resto dos centros de España, tomarános como referencia. Un pouco difícil, porque somos moi bons, pero bueno. Intentarano. Por certo, que onte estábamos escoitando nestes micrófonos a Viviana, que falaba dese día do medio ambiente, desa necesidade de que haxa unha concienciación. En fin, nesa liña tamén seguen un pouco as actividades que tedes programadas para os vindeiros meses, non, Ana? Sí, efectivamente, nós estamos traballando un pouco pois nesa liña, e algo que puxo de manifesto o Comité de Certificación, pois cando nos nos concedeu este certificado, que, bueno, para nós é un honor. Nesa liña, pois, imos a traballar non só pois a través de diferentes cursos de extensión universitaria, senón tamén autoformándonos nós. Vamos a traballar pois con un curso de liderazgo, comunicación, traballo en equipo no propio centro, que faremos pois esta propia semana, e, bueno, pois así tamén pois vamos a conseguir mellorar esta coordinación que temos que ter a nivel interno, para que eso se reflicta no bo servicio que podemos dar aos nosas persoas usuarias. Pero non só iso, porque, bueno, estamos inmersos en semana de exames, que foi a semana... Ai, que nervios! Sí, bueno, a propia Reyes tamén membro do Tribunal de Apoio, bueno, podenos comentar tamén como... Que é iso de Tribunal de Apoio, Reyes? Pois o Tribunal de Apoio consiste en, máis que nada, que non copien. Entonces non apoyas, desapoyas, Apoio significa, pero agora en serio, apoyas os profes, claro. Sí, nada, ten que vir dúas persoas, dous docentes, dous catedráticos da UNED de Madrid, e logo formamos parte eu, máis a miña compañera Raquel, que tamén é profesora tutora, e máis eu. E somos apoio do Tribunal que ven de Madrid. Máis que nada, porque se somos todos aquí da Tribunal do propio centro,
axudarías un pouquiño ao alumno. Sí. Faz ben. Sí. Hai que garantizar a neutralidade. Exacto. Hai que ser como os árbitros. Como non temos VAR, pois hai que ter esa... Ao final acabamos traballando máis o apoio que o tribunal, xa que dicilo. Como temos a matrícula? Non sei que me fala dela. Cando empezamos a volver a abrila? Porque sí que é certo que aquí temos como unha segunda oportunidade para unirnos ao equipo UNED. Sí, eu quero dicir unha curiosidade sobre os exames, si pode ser, porque me parece moi interesante que o alumnado da UNED ten dúas opcións de examinarse. Puideron examinarse a semana pasada e entón, se por exemplo tiñan un examen de matemáticas o luns pola mañá, ás 9 da mañá, esta semana non hai exames, o luns que ven volverá a haber exames e será o luns pola tarde. Para que? Para facilitar de alguma maneira a conciliación do alumnado e a programación dos seus exames. Non teñen ni siquiera que avisar de cando van a ser os exames. Eu creo que Alejandro che pode contar algo da matrícula. Sí, tamén me gustaría recalcar pois que nese recoñecemento nivel 3 pois tamén está recoñecida pois a nosa función como organizadores e como informadores dos alumnos de todas as facilidades que lles damos. Tamén está marcado aí nese nivel 3. Pois sí, a prazo de matrícula a semana que ven, o 2 de febreiro, ábrese o novo prazo que durará ata o 11 de marzo de 2026, vale? Vale. Pois todos os alumnos e alumnas que se queiran matricular en grados, en mestrados oficiais. Ollo tamén importante esa oferta que nos comentaba Trini a última vez que estivo aquí, a nosa coordinadora académica, os microtítulos, os microgrados. Esa oferta non regrada, pero que tamén temos a disposición de todos os alumnos e alumnas. Obviamente, sen olvidarnos tamén da UNED Senior, vale? Ese prazo de matrícula para o segundo cuatrimestre, no que os nosos maiores pois poden embellecer desa maneira activa e obviamente entendendo como funciona a vellez. Fago aquí eso é moi importante, fundamental, unha puntualización, porque logo van vir todos os alumnos e alumnas, non abriu aínda, que da última vez nos encheron o curso nun só día, entonces, pues avisar que en canto abran, pues les vamos a dar noticias inmediatas, pero sí que, todos os alumnos e alumnas poden matricularse no segundo cuatrimestre, son materias do segundo cuatrimestre, pois en todas as titulacións que acaba de comentar Alejandro. E ollo, sen nota de corte. Isto é moi importante, porque cando falamos de selectividade, cando falamos de carreiras, falamos moitas veces desa ansiedade que nos pode dar unha nota de corte. Pois sí. A UNED abre precisamente o abano para decir, podes entrar ainda que non conseguiras esa nota. Claro, ou con un FP superior directamente, tamén tes acceso directo e, aparte de matricularte, podes matricular dende unha soa materia, co cal eso é outra vantaxe que creo que me parece que é moi interesante, pois para probar o mellor. E, con titulacións como enxeñería informática, matemáticas, educación infantil, psicología, dereito, etcétera, un abano de 26 titulacións que son moitas. Que querías decir, Reyes? Que levantabas a mao. Sí, tamén quero decir que, tamén como profesora titular de Economía e ADE, tedes un profesorado tutorado moi bo que non é obrigatorio asistencia a clase, que na facultade sí que presencialmente. Sí, é obrigatorio. Que vos parece se repasamos un pouco o calendario que se ven? Porque tedes de feito esas actividades programadas de extensión universitaria, falamos de linguas, por exemplo, como a coreana, falamos de inteligencia artificial na educación, falamos dun curso de iniciación a Java, é dicir, programación, falamos desa formación interna en soft skills. Contademe un pouco de que estamos falando. Pois Alejandro. A ver, Alejandro, tomamos lápiz e papel, ven. Pois mira, imos empezar por unha formación que obviamente está de actualidade, como é a inteligencia artificial neste caso aplicada á educación. Damoslle ese título de transformación imparable, non? Pois do 19 de febreiro ao 16 de abril, todos os xoves de 5 a 7 estará impartida polo relator Luis Alberto Muñoz esta formación para docentes, tamén para alumnado. Moi importante saber empregar a inteligencia artificial como ferramenta, vale? Como ferramenta pois para esos traballos académicos nos que moitas veces non é importante saber utilizala como sustituto, senón como ferramenta para chegar á bibliografía que moitas veces non podemos atopar, non? Sí. Eso é o que desenvolvemos tamén cos nosos alumnos e alumnas do STEMBAC, que, por certo, pois un proxecto noso vai ir aos premios Marie Curie a Bruselas. Carai! É que estamos con internacionalización xa da UNED, que isto é unha cousa... Cuidadito, Sí, a verdade é que é moi interesante. E falando de internacionalización, pois o curso de Lingua e Cultura Coreana
Lonxana, que está ademais moi de moda con isto do K-pop. Bueno, pois que o vamos a ter tamén 20 horas de curso nivel intermedio, pois dende o 9 de febreiro ao 30 de marzo, para todas as persoas que queiran formarse pois nesta cultura pois lonxana, pero moi interesante, moi atractiva. Que máis temos, Alejandro? Pois mira, pois para ir rematando, ímonos quedar co curso de iniciación a Java, un nivel de introducción, nivel 0, vale? Xa non é a primeira edición que facemos deste curso, é un curso breve de 10 horas, no que se pode obter ata medio crédito, vale? E, pois, a través deste curso chegarémonos aos fundamentos da programación en Java, pensado sobre todo para persoal interesado na tecnoloxía e no desenvolvemento de software. Modalidade totalmente online, do 19 de febreiro ao 16 de marzo, impartido por Luis Vázquez López. Pois Alejandro Rodríguez, Ana Traseira, Reyes encantadísima, de verte por aquí, volve cando queiras, que te traian. A ver se me traen. Tens que vixilar aquí tamén, En Radio Lugo fai moita falta. Non, teño moito traballo. Graciñas por abrirnos as portas un martes máis da UNED del Lugo. Pois moitas grazas, como sempre, as portas sempre están abertas e convidamos vos a todas que vos acheguedes a UNED.